No nome do Pai, e do Fillo, e do Espírito Santo. Amén. O Señor sexa convosco. Benvidos, irmáns, a esta celebración da Santa Misa dende aquí, dende a parroquia de San Fructuoso en Santiago de Compostela. Un saúdo moi cordial tamén a todos os que nos seguen pola televisión de Galicia en calquera recanto do mundo, dun xeito moi especial os nosos emigrantes. E un cariño moi particular do fondo do corazón para todos os enfermos, aqueles que os coidan, os que están sós, os maiores, os que viven nas residencias, etc. Tamén agradecer dende aquí dun xeito especial pois a todas as bisbarras de Vigo, de Redondela, de Pontevedra, Caldas de Reis e Padrón e, por suposto, Compostela, que nos acolleron nunha pequena actividade de Camiño de Santiago que se fixo recentemente, que Deus lle lo pague. E todos agora, con humildade, unidos como irmáns en familia de fe, pedimos perdón polas nosas faltas ao Señor. Deus omnipotente teña piedade de nós, nos conceda o perdón dos nosos pecados e nos leve á vida eterna. Gloria a Deus no ceo e paz ao seu pobo na terra. Noso Señor Deus, Rei do ceo, Deus Pai Todopoderoso, loámoste, bendecímoste, adorámoste, glorificámoste e dámosche grazas pola túa inmensa gloria. Señor Fillo único, Xesucristo, Señor Deus, Año de Deus, Fillo do Pai, ti que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Ti que quita o pecado do mundo, escoita a nosa oración. Ti que estás á dereita do Pai, ten piedade de nós, porque ti é o único Santo, ti o único Señor, ti o único Altísimo Xesucristo, co Espírito Santo na gloria de Deus Pai. Amén. Oremos. Deus noso Pai, ti mostras desos que andan perdidos a luz da túa verdade, para que poidan volver o bo camiño. A todos os que se profesan cristiáns, concédelles rexeitar o que é indigno deste nome e buscar todo o que lle é conforme. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que vive e reina contigo na unidade do Espírito Santo, por sempre, eternamente. Amén. Lectura do libro de Isaías. Así fala o Señor. Vela aquí, como a chuvia e a neve baixan do ceo e non volven alá sen enchoupar a terra, fecundala e facela brotar, para que lle dé a semente o que sementou e pan o que come. Así tamén será a miña palabra que sae da miña boca. Non volverá a min en van, senón que fará o que eu queira, e conseguirá aquilo para o que a mandei. Palabra do Señor. Ti coidas e rega a terra, enchoupala de bens, as canles de Deus van cheas de auga. Ti fas agromar a seara, rega los sucos, achanza los terróns, amolécela coas chuvias e bendila as súas sementes. Ti coroala a nada cos teus favores, as túas pegadas zumegan abundancia, destilan os pastos do deserto e vístense de xúbilo os outeiros. Cóbrense de rabaños os campos e enmantélanse de espigas os vales, cheos de ecos e de cantos.
Segunda lectura. Lectura da carta do apóstolo San Paulo aos Romanos. Irmáns, penso que non hai comparanza entre os padecementos da vida presente e a gloria vindeira, que se vai revelar en nós. Pois a esperanza viva da creación agarda arelante a revelación dos fillos de Deus, porque a creación está sometida ao fracaso, non por propia vontade, senón polo poder daquel que a someteu, aunque coa esperanza de que tamén a mesma creación será liberada da escravitude, da corrupción e levada á salvación gloriosa dos fillos de Deus. Pois sabemos que toda a creación ven semenda ata hoxe e retórcese como a condores como a de parto. Mais aínda, nos mesmos que temos as primicias do Espírito, sememos dentro de nós, degorando pola filiación, pola liberación do noso corpo. Palabra do Señor. Gracias. Xa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Mateo. Naquel día Xesús saíu da casa e foise sentar á beira do mar. Tanta era a xente reunida ao redor del que tivo que subir a sentar nunha barca, mentres a xente toda ficaba na ribeira. E faloulles de moitas cousas en parábolas. Dicía: o sementador saíu a sementar. E ao espallar as sementes algunhas foron caendo polo camiño adiante. Viñeron os paxaros e coméronas. Outras caeron en terreo pedroso, onde apenas había terra, e naceron de contado, porque a terra non tiña fundura. Pero non ben saíu o sol, queimounas, e como non tiñan raíz, secaron. Outras caeron entre silvas, e as silvas ao medraren afogáronas. As outras caeron en terra boa e deron froito, unha 100, outra 60, outra 30. Quen teña oídos que escoite. Palabra do Señor. O amor de Deus é unha semente que se recibe. Hoxe tiñamos por aquí preparado este pequeno camiño e habería que ir botando, verdade? Sementar, sementarei, que dicíamos aquí na nosa terra. Como aquel que iba polo camiño deixando caer sementes e despois atopou ao regreso as flores medradas aí na beira do camiño. Pois o Señor é un Deus que desborda en amor e por eso vai sementando nos corazóns da xente. Pero hoxe tamén é un día, se cadra que nos temos que poñer o foco en esas 4 posibilidades que ten a semente de florecer ou non, porque eu penso que todos decatámonos de que Deus é sementador e que quere o mellor para todos nós. Pero fíxense que o que acaba de suceder ten que ver coa primeira maneira de recibir a palabra. Moitas veces as vidas están pisoteadas e iso fai que os corazóns se endurezan e por iso a palabra de Deus en moitos corazóns non penetra, está aí como impedindo a súa entrada e daquela pois veñen os paxaros e comen o que hai ali e aquela palabra non produce os froitos esperados. Que froito esperará Deus de nós? Que interés terá? Simplemente que recuperemos a nosa dignidade de fillos, porque non ten outro interese, o beneficio é todo noso. E daquela, os propósitos nosos serían vixiar un pouquiño para que non sexa arrebatada esa palabra polos paxariños que anden por aí e tamén roturar eses corazóns para que sean máis ben esponxosos, que poidan recibir ben con apertura esa palabra e non endurecemento de corazón. Despois ven o terreo pedregoso. E esas pedras posibilitan de algún xeito que a palabra medre. É como cando, claro, todos nós penso que nos conmovemos. Gracias a Deus temos sentimentos, temos sensibilidade, pero claro, unha fe
non se pode basear solamente en esa posibilidade de que canto me emociona vir as cousas de Deus. Porque se cada mañá non te emociona nada, que tes dor de barriga ou tes de fígado ou do que sexa, entón non estás para moitas voltas. Por iso a fe máis ben medra e madura na permanencia, na constancia, na fidelidade. Non somente nesas emocións que van como eses latexos do corazón que as máquinas dun hospital pode detectar. A profundidade das conviccións é máis fonda que os sentimentos que afloran. Temos que un pouquiño poñer aí o noso corazón. E despois virían esas outras silvas ou espiñas que poden tamén facer que afogue a fe nos nosos corazóns. Serían como eses afectos desordeados, con desorden que moitas veces poñemos o mellor o foco e cantas cousas teño que facer. Meu Deus, que como din a veces os estudantes, non podo ir a misa ningunha, nin oración ningunha porque teño moito que estudar. Pero claro, temos que equilibrar porque as dúas cousas fan falta na vida. Se non esponxamos un pouquiño en Deus, o mellor o froito que saia dun traballo, dun estudo, non son exactamente a vontade que Deus pide para todos nós. Por iso nós, de algún xeito, non só cremos, senón que afianzamos a nosa fe na experiencia do amor que Deus nos ten, sentímonos así queridos e decimos despois: estou nas túas mans, Señor, por onde tiro eu, por onde vou? E ese sería unha terra mellor, como a que está en cuarto lugar. Esa terra boa é o corazón dócil. Pero poderíamos decir, pois isto é unha cousa de sorte, non? Tocoume un corazón blandiño para a palabra, pois daquela xa dou froito. Non, porque senón habería clases de persoas. Unha persoa cun corazón endurecido e outra persoa cun corazón preparado para recibir. Non. Se cadra poderían ser etapas dunha persoa, pero maiormente é o proceso da conversión dun corazón. Tratar sempre de procurar que a terra este en bo estado para recibir esa palabra de Deus que dá froito. Ninguén pode condicionar a túa decisión persoal de recibir a palabra. Iso é un don que temos tamén, pero hai no que coidar e hai no que traballar pouquiño a pouco. O modelo segue sendo a nosa nai, a Virxe María. E se cadra conviña rematar con unha pregunta: ti que sementas? Di aquel refrán, como era, sementa vento e terás tempestades despois, non? Claro, porque na nosa vida influímos en persoas. Aquí estades xente que sodes pais, nais, avós, aboas, mestres, que hai por aí doutores. Claro, tedes a posibilidade de influir moito, pero esa influencia non é un arma para decir voume aproveitar eu da persoa, senón vou tratar de servir o estilo de Xesús con esa pequena influencia, influxo que o Señor permite que eu teña en determinado lugar e aproveitar o influxo bo do outro que temos ao lado, que tamén Deus o pon para semellante cousa. As cousas da alma, para dar froito, requiren traballo, porque senón a preguiza pura non vale. Lembramos unha anécdota que decían alá hai moitos anos nunhas Olimpíadas en Londres, que había un lanzamento de martelo. Entón viña ali o ruso, o Dimitri, 200 kilos de persoa, colle o martelo, lanza o alá 140 metros que consigue, tal, impresionante. Ven o americano mascando chicle ali, o señor Smith colle o martelo, empeza a dar voltas, 230 metros que consegue. E ven un que non me lembro de que país era aí, todo cos ollos aí grandes, de non dormir a noite anterior, que pasou unas aí, foi a Londres en vez de que para facer deporte, foi para vivir a vida un pouco, non? Entonces colle o martelo, a máis eran nin gurrias, nin pesaba nin 50 kilos. Bota o martelo a andar alá por ali, 900 metros, e claro, van os xuíces ali a ver, pero como fixo vostede? Mire, porque era un martelo, que se me dá un pico e unha pá, sacollo de Londres inmediatamente aquí. Porque non había gana ninguna de poñerse a facer as cousas. Nós, na vida cristiana, temos que asumir que leva un pouquiño de traballo. O don de Deus é moi importante, por iso que o amor de Deus é unha semente que se recibe, pero nós temos a responsabilidade de regala, poñerlle abono e que dea froitos. Ímolo pedir así ao Señor hoxe na Eucaristía. Profesamos a fe. Creo en Deus Pai Todopoderoso, Creador do ceo e máis da terra. Creo en Xesucristo, seu único Fillo, noso Señor, que foi concebido por obra e gracia do Espírito Santo, naceu da Virxe María,
padeceu no tempo de Poncio Pilato, foi crucificado, morto e sepultado, descendeu aos infernos, o terceiro día resucitou dentre os mortos, subiu ao ceo, onde está á dereita do Pai, e de alí virá xulgar os vivos e os mortos. Creo no Espírito Santo, na Santa Igrexa Católica, na comunión dos santos, no perdón dos pecados, na resurrección da carne e na vida eterna. Amén. Presentemos ao Señor as nosas peticións e dicimos hoxe: fai que dea froito, Señor, fai que dea froito, Señor. Polo Santo Padre, o Papa León, para que Deus lle conceda luz e sabedoría para orientar o seu povo, preguemos ao Señor. Fai que dea froito, Señor. Polo noso Bispo Francisco, por todos os bispos, presbíteros e diáconos, polos relixiosos, polos matrimonios cristiáns e por todo o povo de Deus, preguemos ao Señor. Fai que dea froito, Señor. Polos que están no camiño da conversión e polos catecúmenos da Santa Igrexa, para que Deus, noso Señor, os introduza polo bautismo na vida nova de Cristo Xesús, preguemos ao Señor. Fai que dea froito, Señor. Polos cristiáns separados da Igrexa, por todos os que creen en Cristo, para que Deus noso Señor os reúne e protexa na súa única Igrexa, preguemos ao Señor. Fai que dea froito, Señor. Polo povo xudeu, para que Deus, noso Señor, faga brillar o seu rostro sobre ele e poida recoñecer a Xesucristo como Redentor de toda a humanidade, preguemos ao Señor. Fai que dea froito, Señor. Pedímoscho por Cristo noso Señor. Amén. Pregade, irmáns, para que este sacrificio meu e voso sexa ben acollido por Deus Pai omnipotente. Colla das túas mans este sacrificio. Señor, acepta os dons da túa Igrexa en oración, transfórmaos en alimentos de salvación para os fieis que os van recibir, por Xesucristo noso Señor. O Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle grazas ao Señor noso Deus. Verdadeiramente é digno de xustiza e o noso deber e salvación darche grazas sempre e en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso e Eterno. Ti creache o universo enteiro, o tempo e as estacións obedecen as túas leis. O home formáchelo a túa imaxe e décheslle o dominio sobre o universo e as súas maravillas. Confiácheslle gobernar no teu nome a creación enteira, para que, ao contemplar as túas obras admirables, te glorificases en cesar por Cristo Señor noso. Por iso, cos ceos e coa terra, cos anxos e cos arcanxos, loámoste cantando con alegría. Santo, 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 é o Señor, Deus do universo e do amor. Enche o ceo e a terra, coa tua gloria. Bendito que ven no nome do Señor, Hosana, Hosana.
Ti és, Señor, verdadeiramente santo e fonte de toda santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estes dons, para que se nos convertan no corpo e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente á paixón, colleu o pan e deu grazas, partiuno, e deullelo aos seus discípulos mentres dicía: tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo, que se vai entregar por vós. De igual modo, ao final da cea tomou o cáliz, deu grazas e pasoullelo aos seus discípulos mentres dicía: tomade e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de min. Velequí o misterio da nosa fe. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Dámosche grazas porque nos fixeches merecentes de estar na túa presenza e de servirte. Pedímosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da túa Igrexa, estendida por toda a terra e reunida aquí no día en que Cristo venceu a morte e nos fixo partícipes da súa vida inmortal. Faina perfecta no amor xunto co noso Papa León, co noso Bispo Francisco, cos bispos de Galicia e con todos os pastores do teu pobo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmáns, que durmiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección, e de todos os que partiron deste mundo amparados na túa bondade. Acólleos a todos na luz da túa presenza. Ten misericordia de todos nós e danos a graza de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, con San Xosé, seu esposo, cos santos apóstolos e con todos os que nesta vida cumpriron a túa vontade, que poidamos loarte e darche gloria por mediación do teu Fillo Xesucristo. Por el, con el e nel, a ti, Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda a gloria, por sempre e eternamente. Amén. Guiándonos polos consellos do Salvador e seguindo a súa doutrina, atrevémonos a dicir: Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome, veña o teu reino, fágase a túa vontade aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. Non nos deixes caer na tentación, mais líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgraza, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo, pois teu son o reino, o poder e a gloria por sempre eternamente. Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: deixo-vos a miña paz, dou-vos a miña paz. Non mire os nosos pecados, senón a fe da túa Igrexa. Dígnate darlle a paz e máis a unión de acordo coa túa vontade. Pedimos cho a ti que vives e reinas por sempre e eternamente. A paz do Señor sexa sempre convosco. Dádevos a paz como irmáns. Año de
Este é o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mais unha palabra túa abonda para me salvar. Oremos. Señor, ti alimentasnos cos teus dons. Pola participación neste sacramento fai medrar en nós a obra da salvación. Por Xesucristo noso Señor. O Señor sexa convosco. Bendígavos Deus Todopoderoso, Pai e Fillo e Espírito Santo. Amén. Onte San Bieito, esta semana próxima o Carmen, devocións moi afianzadas, moi no corazón de todos os galegos. Encomendámonos sempre a elas e agora para rematar dun xeito especial a Nosa Señora, nosa nai. Podedes ir en paz e que o Señor vos acompañe.